Unha laranxa, unha mazá. A laranxa que sabe perfectamente que unha mazá non pode ser a súa media laranxa. De todas maneiras, pensa a laranxa: eu son unha laranxa, non son media laranxa. Eu xa teño en min mesma 2 medias laranxas. Estou completa, redondiña, a punto. A laranxa mira para a mazá. É unha mazá Red Delicious brillante, extra brillante, moito máis que extra brillante. Tan brillante que se lle nota de lonxe que non é natural, que está vernizada por unha máquina de gas etileno para ter a pel máis laranxa que as laranxas. A nosa laranxa tamén pasara por unha máquina brillantadora, unha brillantadora de cepillo, de andar a dar voltas e voltas e marearse ata o infinito e máis alá. Non estivera nada mal aquel túnel de beleza, nada pero que nada mal. Un luxo ideal para unha laranxa presumida como a nosa, que quedou maravillosa, esplendorosa, estrepitosa. Mais se miramos no interior dela, darémonos conta de que ali se encontra o seu mellor. Unha laranxa, sinxelamente laranxa e perfectamente comestível, a pesar de non levar data de consumo preferente estampado na pel, como os ovos, nin data de caducidade por ningures. En suma, unha laranxa que podemos decir perfecta. De feito, resultaba perfectamente desexável ata para o consumidor máis exixente. Pero estaría perfectamente desexável para unha mazá Red Delicious. Entroulle o pánico. Quizais a unha mazá como aquela non lle gustara unha froita como a ela, con celulite. Mais ela sentíase verdadeiramente sensual e interesante. Claro que lle gusto, pensou. Como vedes, estamos a falar dunha laranxa segura de si mesma, unha laranxa capaz de namorar a calquera froita fresca. Pero a ela non lle gustaba unha froita fresca calquera, non. Estaba namorada ata as pebitiñas da nosa mazá Red Delicious. E o último que desexaba, dende que entrara no supermercado, non era ser mercada por ninguén para ver mundo, non. O único que desexaba
era retrincar coa súa mazá favorita aquel arrec delicious que lle poñía a pel de polo. Pasaron 3 días no supermercado, a mirarse, a desexarse, a soñar con rematar xuntas no contedor do lixo ou con facer Macedonia na mesma cunca. 3 intensos días. E cando xa ia pechar de novo o supermercado, a Rec Delicious tivo a mala sorte de ser mercada. A nosa laranxa era perfecta, sí, pero para que lle servira? Non poidera facer nada para evitar a ruptura. E agora só lle quedaba pregar para que, polo menos, algún consumidor decidira facer con ela un bon zumo de laranxa no que afogar as súas propias vaguas. Pero nin iso. Outro día máis, ninguén a quixo mercar. Foi rexeitada sen motivo. Era fermosa, fermosísima, perfecta. O que pasa é que era igual ca todas, todas exactamente iguais, idénticas, todas perfectas ata o aborrecemento. Non podes buscar unha cunha manchiña en forma de corazón, non hai. Ningunha que non brille tanto, que non sexa tan presumida, non hai. Laranxas rexeitadas por nacer cun lunariño de nada, cunha estría na pel, por nacer máis amareliñas do normal, máis laranxiñas do normal, por nacer máis grandes do normal, máis pequenas do normal, dilapidadas, odiadas, desprazadas polos supermercados e abandonadas no chan para facer abono. Pero a nosa laranxa pasara todos os malditos controis de calidade e nin así conseguiu prosperar o suficiente, non chegou a bo porto, non conseguiu siquera bicar o seu amor e por riba ninguén a mercou. E cando se chegou a nova remesa de laranxas perfectas, foi desprazada do seu posto. Foi retirada vilmente do mercado sen máis mínima compaixón. Era bella, perfecta, pero bella. Levaba no supermercado 3 días. Pois non era tan bella. Tratábase dunha xubilación anticipada, errada, prematura, cedo demais. Cando as laranxas poden servir perfectamente para o que serve as laranxas, para facer un bo zume de pola mañán. Pero rematou no contedor ás portas do supermercado. A laranxa estaba enfadada co mundo e decidiu abalanzarse sen remedio sobre a primeira froita que lle pasase por diante.
Thank you.